autoridades, alcaldes, representantes de las organizaciones empresariales y sindicales, del mundo de la cultura, del deporte, de los distintos y varios estamentos de Valdeorras, pioneros de la pizarra y familiares de estos que desgraciadamente ya han fallecido. Buenos días a todos y muchas gracias por su presencia en este acto. Acto que pretende conseguir que perdure en la memoria de las generaciones presentes y futuras. Todas estas personas que han iniciado su actividad con medios muy rudimentarios y han conseguido hacer de este sector uno de los principales de Galicia. Pioneros de la pizarra engloba a empresarios, a colocadores, a trabajadores y a todas aquellas personas que de alguna manera han contribuido al desarrollo de este sector. Nuestro más sincero agradecimiento y reconocimiento a todos ellos, y pedimos disculpas si nos hemos olvidado de alguien, porque nuestra intención es todo lo contrario. Hemos creado un diploma que lleva los nombres y apellidos de ellos y que en breve entregaremos a los pioneros o a sus familiares. Familiares que muchos de ellos, para honrar su memoria y estar presentes en este acto, se han desplazado desde distintos puntos de España, a pesar de su avanzada edad, pero lo hacen porque para ellos este es mucho más que un acto simbólico, es un acto de reconocimiento y de admiración. Para que su memoria perdure, hemos creado los premios Pioneros de la Pizarra, que en esta primera edición han recaído en los concellos extractores de pizarra por su decidida apuesta y comprensión a este sector. Sin su colaboración y sin su diálogo sería muy difícil realizar nuestra actividad. Conscientes de que gracias a la pizarra sus vecinos han mejorado la calidad de vida y han podido dar lo mejor a sus hijos y a sus familias. Especial agradecimiento también se merecen las mujeres de los pioneros de la pizarra, que mientras sus esposos trabajaban a los EIRA, ellas han sido capaces de cuidar, velar y sacar adelante a sus familias. En muchos casos, familias numerosas. A todas ellas vaya por delante nuestra máis sincera felicitación. Moi bo día, Director Xeral de Planificación Enerxética e Recursos Naturais da Xunta de Galicia, don Pablo Fernández Vila, que, como sempre, está connosco na ledicia e tamén na loita. Moitas gracias, Pablo. O delegado territorial da Xunta de Galicia en Ourense, don Manuel Pardo Cid. Gracias por vir, Manolo. O subdelegado do Goberno en Ourense, Eladio Santos. Moitísimas gracias, Eladio. Presidente do clúster, Víctor Cobo. Gracias por isto, Víctor. É un momento inolvidable. Moitas gracias. Directores territoriais de Ourense, de Lugo, Gustavo, Alicia, gracias por estar con nós nun momento, como digo, inolvidable. Alcaldes, alcaldesas, concelleiros, institucións universitarias, organizacións empresariais, deportivas, culturais, tamén sindicais e, sobre todo, representante dos pioneiros da pizarra, héroes do progreso desta fermosa terra. Hai moita emoción e costa atopar palabras para describila. Benvidos, é un honor poder vivir e introducir este momento no máis fondo do meu corazón. Somos moitos en presencia física, pero con nós están moitísimos máis. Recorrendo a mirada desas mesas, temos os que nos deixaron un legado de progreso e riqueza, material sin dúbida, pero ainda máis riqueza moral. Foron os pioneiros da louxa, os primeiros que saíron a levar a Europa un chisco da nosa terra. Foron os primeiros que non iban a Europa a emigrar, ao contrario, foron a dicirlle a Europa que tiñamos a aportación industrial propia para o crecemento deles. E o fixeron sin títulos universitarios, e o fixeron sen tecnoloxías punteiras. Non necesitaron intelixencia artificial, o fixeron con inteligencia natural, con esforzo persoal, coa nobleza, forza e sabedoría que lle transmite a nosa terra
dura a nosa terra noble. Eles nos ensinaron que o importante é ter traballo no entorno que os viu nacer. Eles nos enseñaron que o traballo diario daba seguridade e progreso ás nosas familias. Eles nos ensinaron a forza do diálogo, da xuntanza na loita vital, a defensa a ultranza da nosa terra. Eles puxeron un escudo para parar perigos que dañaban o noso progreso. Están aquí con nós e teño que dicirlles que foi un placer e un honor vivir con eles, que foi un honor ser para eles a nena, foi un honor intentar empaparme das súas ensinanzas. Pero tamén, unha vez máis, teño que pedirlles algo aos que xa non están. Si fostedes quen de deixar xeracións moi preparadas, axudarme a mentalizarlos, axudarme a que veñan e lle digan as xeracións que eles prepararon que salgan dun estado de confort e que volvan á súa terra. Agradecemos este premio que nos entregades como concellos produtores de pizarra. Os levaremos con orgullo aos concellos que representamos. O meu me servirá de recordatorio cada día na mesa do meu despacho para darlle a miña terra o esforzo, a defensa que precise e o agradecemento enorme polas ensinanzas que deles recibín. Moitas gracias. Bos días a todos e a todas, delegado da Xunta, directores territoriais, director xeral, alcaldes, alcaldesas, concelleiros e concelleiras, autoridades, representantes de entidades culturais e educativas. Moitas gracias por estar aquí. E moitas gracias especialmente ao clúster da Pizarra. Víctor, moitas gracias, presidente. Tamén quero mencionar a Severino, xerente, por estas iniciativas que eu destacaría neste caso as dúas vertientes. Aquí hai premiados pioneiros e premiados concellos. Premiar os concellos e premiar o territorio. E se quen premia o territorio é a industria da lousa, unha industria vencellada, enraizada no territorio, quere dicir que se preocupa de que a colaboración entre industria, entre empresa e entre concello vaya máis alá simplemente da ocupación dunhos terrenos, sino que haxa unha vinculación social, institucional e que se integre a industria e o sector da lousa na propia poboación. E iso é importante para que todos valoremos o esforzo que fai o sector empresarial máis alá incluso das propia man de obra ou da propia obtención de beneficios. De tal maneira que o territorio é importante e, por outra parte, o outro sector premiado é o sector dos pioneiros. Comentaba a alcaldesa de Carballeda os pioneiros daquela, pero o feito de que agora reciban os pioneiros o seu premio é porque xa pasaron moitos anos e o sector sigue aí, sano, con pulo e con enerxía. E isto só se pudo conseguir con innovación constante, con estudio, con análise, con mellora da cualificación, con valoración da investigación, e iso é o máis importante que está facendo agora o sector da lousa. Apostar pola innovación, melloras constantes no posto de traballo, melloras na extracción, melloras no transporte, melloras na transformación e tamén na comercialización. E en ese sentido, a industria da lousa, a industria da pizarra, pode contar co Goberno de España fundamentalmente en tres líneas. O apoio e financiación nos aspectos que teñen que ver coa seguridade no traballo, o apoio e financiación nos aspectos que teñen que ver coa xestión medioambiental e o apoio e financiación que ten que ver coa modernización e a digitalización da maquinaria e o sector do transporte dentro da explotación e cando se exporta. Eses apoios, ademais, están enmarcados dentro dunha estrategia de mellora da eficiencia enerxética global, buscando reducir ao máximo a dependencia enerxética do país, que é unha estrategia da que se benefician todas as empresas, tamén este sector moi consumidor de enerxía eléctrica.
É unha decisión estratégica para que as empresas teñan maior productividade sin perder calidade. E ese é o obxectivo e esa é a línea que leva o sector da lousa, que demostra a estas alturas que aqueles pioneiros sementaron, pero as empresas de agora demostran vigor e saúde. Nada máis. Moitas gracias. Seu delegado do Goberno, delegado territorial e demais compañeros da Xunta de Galicia, alcaldes, alcaldesas, demais membros das corporacións locais, empresarios, colaboradores e, sobre todo, familiares e amigos que estades hoxe aquí. A verdade é que hoxe é un día sinalado, eu creo que para todos. Como ben sabedes, estamos celebrando, como ben dicía a alcaldesa de Carballeda, un día que é de lecer, que é para pôr en valor todo o que se está a facer dende o sector, é moi importante. Era un día que eu tiña sinalado na senda xa dende fai tempo. Eu creo que hai que agradecer aí ao Clúster da Pizarra toda a labor que fixechedes e eu creo que o resultado está sendo moi bo. Eu creo que é foi unha moi boa idea dar unha serie de premios tanto aos colocadores como aos empresarios como, por suposto, aos concellos. Os colocadores, agora mesmo a verdade é que encontrar man de obra cualificada é moi complicado. Falaba outro día con xente do sector de que realmente a pedra natural que temos aquí en Galicia é unha pedra de tan boa calidade que aquela que non é tan boa, se conta cun bo colocador, o resultado vai ser moi bo. Dende logo, a labor que se fixo sempre desde este sector foi moi importante e tamén é de recibo que reciban o merecemento que dende logo que merecen. Temos que agradecer ás empresas, a toda esa xente que dende un primeiro momento decidiu investir aquí en Galicia, na comarca de Valdeorras, pero tamén por outros concellos de toda a nosa comunidade. Como dicía tamén Mari Carmen, a intelixencia que amosaron no seu momento foi máxima e valga un mínimo de recoñecemento hoxe como recoñecemento da súa labor que levan facendo tantos anos. Temos que agradecer, por suposto, ás empresas representadas a través dun clúster forte, un clúster que, dende logo, sabedes que sodes unha voz autorizada para o sector para falar coa Xunta de Galicia e co resto das administracións. E, por suposto, tamén temos que agradecer aos concellos. As entidades locais, nós sempre dicimos ante o Goberno de España que é moi importante que se escoite as comunidades autónomas. As comunidades autónomas somos aquelas que teñen un maior contacto co territorio. E precisamente tamén a administración local é importante que se escoite, porque ao final a maior parte dos alcaldes que os estades aquí vos coñezo persoalmente, vos coñezo precisamente por escoitar as vosas reivindicacións en prol da minería. Permitídeme, eso sí, que faga un inciso especial, porque teño que sinalar que foi un orgullo entregarlle o galardón a alcaldesa de Carballeda de Valdeorras. Mari Carmen, sabes que te teño moitísimo aprecio, dende que te coñecín xa en plena pandemia, nun momento que non foi complicado, que non foi sinxelo para ninguén, que foi moi complicado, que loitamos moito por unha situación que era límite, e dende entón sabes que o aprecio que te teño e a amizade que temos está por riba de calquera outra cousa. Dicía a importancia dos concellos. Os concellos para nós, como dicíamos, teñen que ser ese punto de encontro, ese punto de nexo coas empresas e tamén co territorio. Precisamente vimos de impulsar a figura dos concellos mineiros na Lei de Medidas de Acompañamento aos Orzamentos. E por que pretendemos incentivar esta figura? Ao final, as entidades locais tamén é moi importante que apoiades a minería. Que esteades hoxe aquí con independencia da cor política, moitos alcaldes e alcaldesas apoiando as explotacións mineiras, apoiando as empresas que xeran riqueza, é un exemplo do que ten que ser a minería en Galicia, especialmente o sector da lousa. Por iso, como dicíamos, vai haber unha modificación para que se poida considerar os concellos mineiros e que teñan determinadas vantaxes dentro do que é a tramitación administrativa por parte da Xunta de Galicia. Estamos a falar daqueles concellos no que exista ou existise nos últimos 10 anos explotacións que teñan unha incidencia clara na súa economía, que teñan explotacións con recursos mineiros que podan ser declarados como materias primas ou estratégicas pola Unión Europea ou material de recoñecido prestixio, ou incluso aqueles concellos que teñen un patrimonio mineiro tangible ou intangible que sexa susceptible de porse en valor. Por suposto, nós seguiremos promocionando o sector da lousa, colaborando co clúster a través de iniciativas como pode ser a integración da pizarra no sistema BIM, a realización de proxectos piloto para a recuperación e restauración ambiental en zonas de difícil acceso mediante drons,
a realización dun proxecto de mellora da calidad das augas mediante un sistema de fitoplantas. Incluso outro día falábamos deses máis de 4 millóns, casi 4.300.000 euros que concedimos ao sector da lousa para axudas para combater o po de sílice cristalina, e incluso outras máis de difusión ou promoción, como poden ser esas exposicións fotográficas que tivemos no Marcos Valcárcel en Ourense, as xornadas técnicas ou, por suposto, os premios ás mellores obras de pizarra. Eu non me quero estender máis, eu sei que xa é unha hora que todos temos ganas de comer, pero sí que permitídeme que diga unha cousa. Perdón, non sei outros, pero nós, dende logo, a Xunta de Galicia, seguiremos apostando e apoiando polo sector da lousa, polo sector da pizarra. Consideramos que tedes que ser un exemplo, un espello no que se poida mirar todo o que é a minería en Galicia e, dende logo, sempre vos seguiremos, como dicimos, apoiando cunha condición, que sigades defendendo esa minería sustentable que para nós é esencial e a nosa liña vermella. Espero que disfrutedes da comida, que disfrutedes da gala e que, por suposto, esta gala se consolide en vindeiros anos porque, como sempre dicimos, unha minería sustentable implica tamén unha Galicia verde e moi boa para todos. Moitísimas grazas. Moitísimas gracias, Pablo, director xeral de Planificación Enerxética e Minas da Xunta de Galicia. Con este discurso poñemos ao broche final a esta gala de entrega dos galardóns da primeira edición dos Premios Pioneiros da Pizarra. Un premio maravilloso que en breve entregaremos ao único concello que se nos puido acompañar, elaborado, repito, polo artista valdorrés Alejandro Álvarez. Para rematar, simplemente, antes de comenzar a comer e antes de que nos acompañe con os 2 ou 3 últimos temas musical, artista Nerea Jiménez, quería pedirlle, que nos lo están pedindo así os fotógrafos, se os galardonados, se os representantes dos concellos galardonados podían subir unha última vez o escenario cos seus premios para facer unha foto de familia. Xa sin máis, moitísimas gracias a todos por acompañarnos, moitísimas gracias polo voso esforzo, moitísimas gracias aos colocadores, aos empresarios, os que xa non están, os que están, e a todos os traballadores do sector da pizarra en Galicia. Moitísimas gracias a todos por seguir facendo que teñamos a mellor pizarra do mundo.